O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia levou hoxe a 26 os detidos na macrooperación contra o narcotráfico que se está a desenvolver en varios puntos de España, con epicentro en Arousa. Fontes do tribunal confirmaron que 19 persoas foron detidas en terra onte, 4 en alta mar o martes a bordo do remolcador que transportaba 2.500 kilos de cocaína e outros 3 nun pesqueiro que ia ao encontro do remolcador para recibir a droga. Todo apunta que a intención era introducila a través dun porto da provincia da Coruña. A investigación comezou hai un ano e entre os detidos figuran nomes coñecidos do mundo do narcotráfico. A parte do patriarca Manuel Charlín, de 85 anos, e seu fillo Melchor, ambos con antecedentes por tráfico de drogas, tamén detiveron a Jacinto Santos e José Andrés Bóveda, máis coñecido como Charlie. O seu estaleiro, situado no Porto Cambades de Tragobe, foi rexistrado onte. Os 4 tripulantes da embarcación que transportaba a droga xa prestaron declaración telefónica ante o xuiz, que decretou o seu ingreso en prisión. Os outros 22 pasarán a disposición mañá en Vigo. A todos atribúenselles os delictos de tráfico de droga en cantidade de notoria importancia e labor no seo dunha organización criminal.